Básicamente, nós construímos dous modelos de robots. Teríamos aí o Taurus, que consiste nun mini sumo. Consiste en que un robot ten que pelexar entre sí, botaros do kit de sumo. Básicamente, funciona con un Arduino, varios sensores, detectan, por exemplo, tipo, se pos, por exemplo, a man ou un objeto ou algo, detecta ese objeto, sempre tende a querer sacalo do kit de sumo. O cochito é un siguelíneas, funciona con un Arduino Nano, ten uns sensores aquí, ten unha barra de sensores aquí no fronte, vai nese circuito, basicamente o funcionamento é moi similar, o sea, sigue a línea negra, por exemplo, se o pos na línea de fora, el corre, o sea, corre e sigue a línea, pero se lle vas ponendo a man, tende a cambiar de carril. Vai bastante ben, funciona cunha batería, motores de dron, unha batería de litio, e bueno, pouco máis, a verdade.